en SOS podedes coñecer un náufrago nunha illa deserta, moi original. En Cronos é unha disertación sobre o tempo dun científico que acaba en disturbio, como debe ser. En No cuspe dos poliquetos, un dos relatos máis longos, un dos que teño máis agarimo, sobre o amor dun científico finés e unha rapariga, mellor non decimos máis, un científico finés en Galicia, quero decir, bastante sorprendido con o que atopa aquí. En Bolígrafo, un oficinista atopa un bolígrafo, e tamén unha serie da súa vida. En Prata hai unha cita cegas. En O bello heroe non lembra porque é un heroe. Noutro relato saen fantasmas, non digo cal. Outro fala de blogs de internet, como non. En A soidade de non ter sombra, un hombre busca non só iso, a súa sombra, senón tamén un sentido, algunhas respostas interrogantes da súa vida. Coitelas, seguramente o relato máis duro do libro, bastante violento, destos que a veces lees todos os anos máis tarde, ficcionista. Ainda suprimí bastante tacos, así, pero era un relato necesario tamén, unha necrose moral absoluta, unha persoa normal case derivada en monstro, que conta as súas desventuras na súa vida matrimonial, familiar. Na Casa Vermella é o único relato que ten certa parte de... son todos absolutamente de ficción, pero este ten certa parte de realidade. Unha derivación de ficción sobre unha base real. A Casa Vermella está en Passau, eu vivín ali, en Baviera, na fronteira con Austria. Basease na anécdota de que nunca pensamos, pero por exemplo Hitler, que foi unha... bueno, é unha persoa horrible, xa non é persoa xa ese monstro, ese xa pasa o ande mal feito. Bueno, Hitler no seu momento tamén foi un neno, e ese neno tiña 4 ou 5 anos cando vivía en Passau, caeu ao río e houbo de morrer afogado, e o salvaron. Sí, ese é o problema moral de... estivo ben salvarlle un neno a vida ou non? Se ese neno se convertiu no que se convertiu. Pero bueno, esa Casa Vermella eu vi, está ali. En Vitorias, un dos personaxes que máis me gustan, un ex-poeta alcoholizado, autodestruído, absolutamente bucolistiano, pero que, coa diferencia de Bukowski, xa non escribía nin nada, nun escenario tan insólito como un plató de televisión de Telelixo, de Lercheo, de Belén Esteban. Bueno, Belén Esteban non sabe, non vou ese alivio, menos mal. E que me queda, por exemplo, Moldovia, bueno, este relato, de feito, bueno, ti xa o leras, saíra na revista Dorna, expresión poética, onde que non fora poesía, me parece apropiado para... E logo están os dous microrelatos que se publicaron nos microcontos no seu momento, que foi un proxecto bonito de internet e participar. Sí, tienes un relato aí. Coñecín outro día precisamente a Daniela Andesa, tamén o mismo, coñecía, pero non coñecía, xa o coñezo. Non me próximo premio este, pero 5 anos aí, está moi bonito. Sí, exacto. Esos 7 gatos son interesantes. Sí, exacto, para un gato, pero... Fora un relato de internet de microrelatos, non era un certame, porque todos tiñan premio, que era cosa bonita. Era un certame comunista. Era un certame, sí, bolchevique. Eso fora algo bonito. O reto foi, quixen incluirlos neste libro, pero os retos foran relatos baseados nunha imaxe, nunha foto. Evidentemente no libro van sen foto, hubo que modificarlos un pouquiño para que a xente se imaginase esa imaxe un pouco que tivera na cabeza, que é algo que un narrador ten que ser quen de facer, ese non, non sei se acertei. O relato son Nai, que está baseado, é raro en min, un tema tan literatura galega na Galicia rural, etcétera, naqueles tempos, pero non adoito tocar ese tema, ao final ese tema tocou a mí. E Violín queimado, que é un pouco o tema do racismo en Estados Unidos,
non digo en Estados Unidos, porque tamén pode ser calquera parte. En Pausa Café é un tema que xoga por un lado co mito dos funcionarios, ese é un mito, que non os gregos. Outro fala dun personaxe coñecido que celebramos o seu nacemento Antonte, creo que sei, hai 2 días. Isto non é un conto absurdo, unha promesa incumplida, un conto moi absurdo, unha homenaxe bastante indigna e respetuosa a Kafka. Nestes relatos, bueno, espero que vos gusten, saen coido que, así resumindo de pronto, hai 3 mortes violentas, unha malleira, unha tortura ben feita, pero tamén hai 2 ou 3 romances, tranquilizos, un parto, xente que se atopa a si mesma, xente que se perde xa definitivamente. Hai unha historia moi terna cunha nena que, bueno, tamén hai unha morte por medio, sabe, longo, esquece o que acabo de decir. A veces me perdo un pouco polo, bueno, a veces é realismo, no que cabe, porque creo que realista non hai nada, pero a veces trata de ser un pouco a verosimilitude e todo iso, e a veces é pura fantasía, tipo Borges ou Cunqueiro, creo que me infectei por aí, por eles bastante. E penso que unha das virtudes do libro é que ten algunha que tenta combinar tons e paisaxes moi diferentes. Realismo con idealismo, un libro de contraste que máis me gusta dos relatos, facer un pequeno collage, pero ainda así o reto foi que quedase como unha cousa unitaria, que fora un libro, non unha colección así de relatos espallados e collidos con fixo. Non decimos fixo. Ferrodan, se dice. Pero sí que es sincero. Eso de ferro. Na Alemanha de Intesa, por exemplo. Sí, non é unha marca. Fita de Sil. Fita de Sil. Pero bueno, prefiro non falar máis desta obra, porque ten que ser vos o que adeades, e que faledes dela, que faredes moi ben dela, ou que apoñades por. Eso é asunto voso, porque a partir de que saíse editada, eu moi pouca responsabilidade teño. É algo que escapou das miñas mans, xa non podo correxilo, xa non podo escribir, xa non podo engadir nin quitar, é algo... É un fillo, pero xa é un fillo que se fai maior e sale a casa, sabes? Non é... Igual non sei gusto que fai, pero tens que asumilo. Fixos unha cita que me gustara moito de Pierre Piparín. Non teño nin idea quen se tío, pero me encanta a cita. As historias que me interesan son aquelas nas que estou seguro que non aconteceron, que nunca acontecerán, que non poden acontecer. Me encanta esta cita, pero me gustaría pensar que as miñas historias, desde logo que non aconteceron, dubido moito que acontezan, pero que sí, que poderían acontecer, que deixen así, isto podería pasar, ainda que a veces é imposible. A idea de tampouco é miña esta, de que todos os seres humanos necesitamos, de algún xeito, necesitamos ficción, necesitamos historias, necesitamos que nos conten a vida de outros, cosas que pasan e que non teñen nada que ver con nós. Da igual que nos lo contase hai 50 anos a nosa aboa o Amor da Lareira, ou que sexa agora un libro impreso, ou unha serie descargada de internet, unha película do cine, necesitamos ficción. Ou videoxogos incluso, é algo, a mesma necesidade de evitar que sigue múltiples camiños hoxe en día, como no seu momento sirven os blogs, que pensamos que iba a ser o futuro que vai, pero eu creo que algo que trouxeron, e nós necesitamos historias, necesitamos devorar historias. Eu, ademais, son dos tíos raros que tamén necesitan contadas. E agardo que simplemente vos gustan as miñas. Moitas gracias a todos por vir. Aquí estou outra vez, en calquera terraza de calquera cafetería de calquera rúa desta cidade, agardando por un descoñecido. Aprovisionome de paciencia mentres a cotra do café con leite, rematado hai tempo, vai secando na cunca. Ben vestida, o escote xusto... Podo interrumpir? Fala unha muller,
Como para un niño Manolo, pues... Fala unha muller. Vai de paciencia. Non sei.